As longas horas de confinamento ás que nos obrigou esta crise sanitaria converteron as nosas casas nos nosos refuxios. Agora temos a oportunidade de encher de sentido este termo, grazas á campaña que ven de poñer en marcha Refugees Welcome, que ademais estrea Grupo Territorial en Galicia. Esta campaña en Refugees o que queremos é traducir a accións concretas ese anhelo de solidariedade que agromou durante o confinamento. Neste tempo de parón obrigado, moitas foron as persoas que pensaron como podo axudar, sobre todo aqueles que nin sequera teñen un fogar. Bueno, pois nos damos unha oportunidade que é rexistrar as súas casas precisamente na nosa plataforma en Refugees Welcome. Trátase da primeira iniciativa do grupo de voluntarios que compoñen a rama galega desta organización internacional, con presenza en 14 países. Ademais de promover alternativas de aloxamento a persoas refuxiadas baseadas na convivencia e integración local, Refugees Welcome busca desbotar moitos mitos que rodean as persoas desplazadas. Desde Refugees Welcome queremos combater moitos dos mitos sobre as persoas desprazadas e moi concretamente sobre as persoas desprazadas que solicitan dereito de asilo ou refuxio en España. Por exemplo, no ano 2019 en España presentáronse case 120.000 solicitudes de asilo ou refuxio e únicamente 3.000 recibiron estatuto de refuxiado ou de protección subsidiaria, é dicir, menos do 3% das persoas que solicitaron asilo ou refuxio tiveron unha contestación en positivo. A acumulación de solicitudes pendentes haberá que engadir agora as peticións non resoltas nestes meses de paralización administrativa. Miles de expedientes que non son números, son vidas coas que podemos colaborar sumándonos á cultura da benvida.